Estamos en tempos modernos, vai todo moi a prisa, todo se maneja a través de internet, correo electrónico, por WhatsApp, entonces botamos de menos pois, que o Premio Lola Torres non tuvese a súa página propia. Lógicamente, había que ter uns anos de vida para poder ter material, de aí pois, que tardamos un pouco en telo. Pero bueno, hoxe é unha realidade. Teño que dicir que hoxe o premio Lola Torres é un premio importante, de un gran prestigio a nivel nacional e incluso internacional, porque sempre hai candidatos que se presentan tamén a punto estranxeiro, de Francia, de Inglaterra, Portugal e algúns incluso de América. O premio Lola Torres dá un paso importantísimo con esta presentación dunha páxina web. Unha páxina web que agora nos van a visualizar dando detalle de todo, desde os primeiros premios que van a estar en imáxenes, e o premio, eu creo que, sendo que é o internacional como está, isto vai a ser agora o máximo para toda a súa información. Espero que esta nueva página web que presentáis contribuya a seguir difundiendo e impulsando el premio enogastronómico Lola Torres. Estamos precisamente a unha semana de que o Grove se convirta na capital mundial, vou a decir, ademais, do turismo co comezo da Festa do Marisco, e o premio de gastronomía Lola Torres é un elemento máis que fai que o Grove pois, se convirta nesa referente e consiga ser, e así os leva sendo 55 anos coa Festa do Marisco, pero seguirá sendo outros tanto, pois un punto fundamental para falar de gastronomía tradicional, de gastronomía galega e de gastronomía en toda a súa extensión. Para el diseño de la web elegimos los colores principalmente el azul y el blanco, que son dos colores muy representativos de Galicia. Es una web sobria y aparte tiene un uso muy sencillo. Si vamos a la página principal, que es la del premio, bueno, aquí vuelve a explicar un poquito qué es el premio, quién lo convoca, desde qué año, y podemos acceder a un mapa que es muy interesante porque si le damos al play, tenemos aquí todos los restaurantes que han sido premiados desde la edición del 2002, que fue la primera, hasta la última, que fue Atrio. Y lo curioso es que si pinchamos en cualquier restaurante, por ejemplo Atrio de Cáceres, que fue el del año pasado, si le damos a este enlace, nos redirige directamente a la página que tenemos creada para ellos.